Máquina automática de recheo de pó de gránulos. Máquina de recheo e pesaxe personalizada, alto grao de automatización e aforro de custos laborais. Adecuado para recheo de materiais granulares e sólidos. A tolva de recollida pode axustar a cantidade de material que se enche e é fácil de usar. Sistema operativo avanzado de interface home-máquina, parámetros operativos axustables. Toda a máquina está feita de aceiro inoxidable 304, resistente ao pó e a corrosión. Máquina de tapa automática aplicable a diferentes tapas de rosca en forma de botella en condimentos, alimentos, produtos farmacéuticos, produtos químicos diarios, pesticidas, cosméticos e outras industrias. Baixar a tapa, romper a tapa, atornillar a tapa e transportar están totalmente automatizados. A máquina é estable e fácil de axustar. A roda de tapa pódese axustar á esquerda e á dereita, cara a arriba e abaixo, adecuada para frascos de diferentes alturas e tamaños. Etiquetadora sensible á presión pro corpo da lata. O rolo de presión está feito de material de silicona suave, que non ten ningún risco no produto e a etiqueta está firmemente pegada. Mecanismo de cabeceira de apoio, utilizando soporte de varilla fixa triangular para mellorar a estabilidade do equipo. O mecanismo de extracción do alimentador do dispositivo é unha roda de fricción de diamante, que mellora moito a forza de fricción ao tirar da etiqueta e mellora a precisión da etiquetaxe.